Declaración institucional da Deputación de Lugo con motivo do Día Internacional da Muller. A Deputación de Lugo súmase un ano máis ás reivindicacións do Día Internacional da Muller, reafirmando hoxe e todos os días o compromiso cos valores do feminismo e da plena igualdade como un obxectivo irrenunciable para poder consolidar democracias plenas. Nun momento histórico no que, por desgracia, novas e vellas ideoloxías cuestionan a validez da democracia e a ameazan de cotío, a defensa dos dereitos das mulleres non é só a loita pola metade da humanidade, senón un movemento de loita pola liberdade da humanidade enteira. Nacións Unidas elixiu neste 2025 como lema do 8M para as mulleres e nenas en toda a súa diversidade, dereitos, igualdade e empoderamento. É un lema que quere, por unha parte, insistir nas necesidades básicas das mulleres e lembrar o camiño percorrido nos 30 anos que levan transcorridos dende a firma da Declaración de Pequín en 1995. Precisamente porque estamos ante tempos oscuros nos que se volven a poñer en cuestión dereitos básicos como a interrupción do embarazo ou nos que se cuestiona a mesma existencia da violencia de xénero. Cumpre poñer en valor os froitos que deu aquela Declaración de Pequín. Antes de 1995, só 12 países tiñan sancións contra o que se denominaba violencia doméstica. Hoxe, ese número acada os 193. É moito o que avanzamos como sociedade nestes 30 anos. É moito o que podemos seguir avanzando se traballamos xuntos. Para iso precisamos consolidar a defensa dos dereitos das mulleres como unha condición irrenunciable, consustancial á verdadeira democracia. Temos que seguir avanzando na educación das nenas, no empoderamento e na comprensión dos seus dereitos e da súa igualdade como parte integral da súa formación. Na formación dos nenos, sobre todo na adolescencia, para que eviten perpetuar condutas machistas que non poden ter cabida na sociedade. Temos que seguir avanzando atendendo tamén aqueles desafíos que prexudican de facto os dereitos das mulleres ou renovan teitos de cristal, aínda que a primeira vista non o pareza. Na provincia de Lugo, 1/3 dos habitantes superan os 65 anos de idade. Cunha poboación envellecida e con uns servicios de atención á dependencia que non cobren as necesidades reais da poboación, o coidado dos maiores volve a recaer de xeito prioritario nas mulleres. Cando seguramente farían falla máis prazas de residencias, o que están a decir é que hai mulleres que renuncian a traballar ou condicionan a súa carreira profesional para atender as persoas maiores. Dun xeito semellante, os recortes de servizos públicos no rural afectan dun xeito especial ás mulleres. Cando ás veces non hai un médico cerca, o desprazamento coa persoa enferma e o seu cuidado segue a caer de xeito fundamental nas mulleres. Loitamos durante moitos anos para que as mulleres do rural non se visen discriminadas, para que se recoñecese o seu traballo nas explotacións agrarias e para poñer en marcha medidas de formación e axuda ao emprendemento que lles axudasen a desenvolver carreiras profesionais. Non podemos perder ese camiño percorrido pola desaparición dos servicios públicos no rural, porque os servicios públicos non son soamente un escudo social que nos protexe a todos e todas en situacións de vulnerabilidade. Son tamén o trampolín que lle permiten ás mulleres acceder aos espazos de desenvolvemento persoal e profesional que durante moito tempo tiveron vedados. Cumpre respaldar sempre políticas que na súa carga de xustiza social implican tamén un beneficio específico para as mulleres, como é o caso da suba dos ingresos das mesmas. Os empregos máis precarizados están ocupados de xeito preferente por mulleres e incrementar os seus salarios é un xeito de darlle dignidade e visibilizar de xeito profesional realidades que o mercado por si só mantén en zonas de sombra, as que non sempre chegan os dereitos mínimos. Do mesmo xeito, a suba das pensións non contributivas axuda a colectivos como das viúvas e repara a injustiza cometida cas mulleres das xeracións anteriores que por imposición ou falta de información quedaron na casa sen ter recoñecemento ou consciencia da importancia da súa achega á sociedade.
Cumpre, por suposto, seguir rexeitando todo tipo de violencia contra as mulleres, nos escenarios de conflicto de Oriente Medio ou de Ucraína, nas rutas inhumanas da emigración, nas mil caras todas noxentas da violencia de xénero ou a través das redes sociais. As mulleres e as nenas son hoxe obxecto dunha violencia específica dirixida contra elas polo mero feito biolóxico de ser mulleres. Por iso queremos respaldar o traballo que están a desenvolver as diferentes forzas políticas para renovar o Pacto de Estado contra a violencia de xénero, unha ferramenta fundamental para a erradicación da violencia que se exerce contra das mulleres. Unha violencia para a que temos que ter tolerancia cero e que temos que aspirar a reducir a cifra a cero agresións. Dende o ámbito municipal, as administracións locais temos que seguir avanzando no compromiso ca defensa da igualdade, garantindo os plenos dereitos das mulleres e fomentando a súa participación activa na vida política, social ou económica. A Deputación Provincial de Lugo deulle unha visibilidade especial ao seu compromiso cos valores do feminismo e co emprego femenino coa posta en marcha do seu primeiro plan de igualdade. Foi un punto de partida e unha máis das moitas medidas de formación, divulgación, recoñecemento ou emprendemento que buscan prestar un apoio específico ás mulleres da nosa provincia. Por iso asinamos esta declaración, deixando de novo constancia expresa do compromiso da Deputación de Lugo cos avances históricos acadados polo movemento feminista e cos dereitos das mulleres e o noso rexeitamento daquelas opcións políticas que asentan os seus sinais de identidade na mingua destes dereitos ou no retroceso da protección e independencia das mulleres. Moitas grazas.